é absolutamente necesario que o Twitter este en galego, pero tamén que este en galego o resto das redes sociais, o Facebook xa está, o Twenty tamén. É moi importante, por riba de todo iso, por suposto que teñamos o Twitter en galego, pero que usemos o Twitter, o Facebook, o Twenty, etcétera, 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 en galego. É importante que este, evidentemente, o programa, é dicir, a interface, pero o máis importante é que haxa usuarios que escriban en galego nas diferentes redes sociais e que, por tanto, que nos comuniquemos en galego nas redes sociais. Así que, pola miña parte, adiante, e, por suposto, no caso do Twitter, Twitter en galego, sí.